perspectiva de visita, bueno, pues podéis saludar a los bombeiros, os alcaldes, a todos los que forman parte de este servicio de contra incendios que tengan mancomunidade, con ocasión además de da su integración no sistema galego de emergencias, una vez que se diseñou xa para, bueno, completando os parques comarcais, desapareceron os rumir, se crearon os grupos de emerxencia e ali onde había parques singulares, que temos tres parques de bombeiros singulares, por así decirlo, que dependen dunha entidade local en Galicia, que é o parque de, nesta provincia, o parque de Celanova, tamén o parque de Ponteareas e o parque de San Senso en Pontera. Bueno, pois eses tres parques queríamos a integrarlos nese rede de xeito definitivo e esa integración se traduce nun apoio económico que a partir de agora vai ser estable, que se vai proporcionar dende a Xunta de Galicia e dende a Diputación, que se viño proporcionando, e que o que vai permitir é que este servicio de emerxencias, que sempre son custosos, sempre supoñen un esforzo importante, e os concellos que integran a mancomunidade veñen soportando este esforzo dende hai moito tempo, bueno, pues van ter ese apoio de xeito estable a través de un convenio que asinamos de 125.000 euros anuais, e que creo que o que vai permitir é que se apoidan bueno, pues prestar este servicio con todas as garantías de estabilidade, de ter ese apoio que era necesario, e conseguir contribuir ese esforzo e ese objetivo que temos desde a Xunta de Galicia en colaboración coas diputacións provinciais, que calquer galego, viva onde viva, teña un prazo razoable de 20 minutos desde que se produce unha emerxencia a atención dun servicio profesional.